O stand de Galicia en Fitur acolleu esta tarde a presentación da que será a segunda edición da Media Maratón Entre Rías. A proba vaise celebrar o 18 de maio, organizada polos concellos de Sanxenxo e o Grove. Que a xente que lle gusta as medias maratóns teñen unha oportunidade única. Estamos convencidos, tanto o Grove como o Sanxenxo, de que esta vai ser unha proba que no calendario vai a pesar moi forte nos anos vindeiros e vai ser unha proba deportiva moi importante de Galicia e de España. A proba percorre o borde litoral de ambos municipios. Os dous alcaldes poñen esta media maratón como exemplo de traballo conxunto entre concellos. É unha proposta conxunta, dous concellos, o Grove, Sanxenxo, en común traballando para promocionar os nosos destinos turísticos a través dunha proba deportiva tan interesante como é unha media maratón que vai a percorrer as rúas e as costas destes dous concellos. Sale do Grove e chegará a Sanxenxo. A media maratón vai ter lugar en plena Ponte das Letras Galegas. Martín e Cacabelos falan de importancia de organizar este tipo de actividades fora da tempada alta para apoiar o sector turístico e hostaleiro. Ese fin de semana que queremos que en temporada que ainda non é alta, pois prestar, digamos, as nosas instalacións tanto do Grove, infraestructura hoteleira, como de Sanxenxo, infraestructura hoteleira, no Grove gastronómica, no Sanxenxo gastronómica. Deste xeito, tanto o sector público como privado dos dous concellos, que exactamente a través do deporte e de eventos deportivos podemos acadar ese obxectivo que sempre nos marcamos, que é desestacionalizar. Estamos falando dun mes de maio, dunha fin de semana, que creo que vai a permitir aos galegos e galegas que practican este deporte, pero tamén os de fora, a chegarse esa fin de semana aos dous concellos. Ambos rexedores aproveitan para reivindicar este tipo de accións e a unión de dous concellos que, aínda que de cor política distinta, traballan polo mesmo obxectivo. Somos de colores distintos políticos, o alcalde do Grove do PSOE, eu son do PP en Sanxenxo, pero eso quedou a un lado. Nós, cada vez que estamos gobernando, tanto o señor Cacabelos como eu mesmo, temos moi claro que os veciños non teñen colores políticos a hora de facer o mellor que poidamos para os nosos povos. É o que estamos facendo. E lembran que teñen en común xa outros proxectos en marcha como o de Red.es, a través do que están a impulsar unha web turística conxunta.